A ver, pensade nunha cousa. Que poden ter en común unha árbore enorme, unha formiga casi invisible e nós? Parece un enigma, non si? Pois preparadevos, porque hoxe imos desvelar xuntos o segredo que nos une a todos os seres vivos. Imos aló. Moi ben, para comezar esta aventura, imos descubrir o primeiro gran segredo dos seres vivos. É algo que todos, absolutamente todos, compartimos. Dende o bichiño máis pequeno que poidades imaginar ata a balea azul. Pensemos un pouco. Cando vemos un can correr ou unha flor que medra no xardín, como sabemos que teñen vida? Que fan eles que non faga, por exemplo, unha pedra? Interesante. Exacto. Seguro que moita xente pensou nisto. Os seres vivos realizan as tres funcións vitales: a de nutrición, para coller enerxía, a de relación, para saber que pasa ao noso redor, e a de reproducción, para que haxa máis seres como nós. Iso é o que sempre aprendemos, pero, ollo, que hai algo máis. E aquí é onde a cousa se pon emocionante de verdade. Ademais de facer esas tres cousas, resulta que todos os seres vivos, sen excepción, estamos feitos do mesmo material base, como un bloque de construcción secreto. E ese bloque de construcción, esa peza fundamental da vida, é a célula. Así que imos viaxar a un mundo minúsculo, un mundo invisible, para coñecelas mellor. Vale, esta é a definición del libro, pero que significa? Pois significa que unha célula é o máis pequeno que pode considerarse vivo. É tan diminuta que non a vemos, pero é tan incrible que ela soa pode alimentarse, relacionarse e ata dividirse para crear máis. A mellor forma de entendelo é imaxinar que os seres vivos son como castelos feitos con pezas de Lego. Pois ben, cada unha desas peciñas, cada un deses ladrillos, eso sería unha célula. Construen absolutamente todo o que ten vida. Pero claro, non todas as pezas de Lego son iguais, a que non? Hai cadradas, redondas, grandes, pequeñas. Pois coas células pasa algo moi parecido. Na natureza, basicamente, hai dous grandes equipos, dous tipos de células. No primeiro equipo temos a célula procariota. Botádelle unha ollada. É o modelo máis sinxelo e o máis antigo de todos. O seu material xenético, que como o seu libro de instruccións, anda todo espallado polo interior, sen un sitio fixo. As bacterias son un exemplo perfecto disto. E no outro equipo, a célula eucariota. Esta xa é outra historia. É máis grande, moito máis moderna e supercomplexa. As plantas, os animais, os fungos e nós, claro, estamos feitos de billóns destas células. Son como pequenas cidades en miniatura, xeas de cousas a traballar. Xa vimos que hai dos tipos, pero cal é a grandísima diferenza entre elas? Que é o que de verdade as distingue? Pois imos poñeras unha á beira da outra para velo ben claro. A ver, aquí as temos, fixádevos. Así, a primeira vista, a da dereita, a eucariota, parece moito máis ordenada, con máis cousas dentro, non si? A da esquerda, a procariota, vese moito máis simple. Esa é a primeira pista clave. E aquí está o detalle. Na célula procariota, o libro de instruccións, o material xenético, anda a flotar libremente polo interior. En cambio, na eucariota, está ben gardadiño e protexido nunha especie de caixa forte. E ademais a eucariota ten órganos, que son como os órganos do noso corpo pero en miniatura, cada un co seu traballo. A procariota non ten nada diso. Entón, se hai que quedar con unha soa cousa, que sexa esta. A diferenza máis importante de todas é o núcleo. Esa caixa forte que garda as instruccións. As células eucariotas teñen núcleo. As procariotas non. Así de sinxelo. Isto é o fundamental. E agora que xa coñecemos os nosos dous tipos de ladrillos, o sinxelo e o complexo, a pregunta é: que seres vivos se construen con cada tipo? Que maravillas da natureza están feitas de células procariotas e cales de eucariotas? Pois iso, imos descubrilo na clase. Vémonos!